Ola, benvida. Vamos facer unha clase todo de chan. Empezamos sentadas, co cruce cómodo, estirando para arriba a columna, relaxando ombreiros, buscando trasladar o peso cara aos osiños, os isquións, coas mans sobre as pernas, pechamos os ollos, respiramos unha vez lenta, tomando aire dende a base, dende o apoio do corpo no chan, levando aire ata o cumio, ata a cabeza, e exhalando moi lento para que volva a sair o aire por onde entrou. Vou facelo un par de veces máis. Busca de soltar pequeniñas tensións con esa exhalación lenta. Pouco a pouco imos tomando conciencia de como está o noso corpo hoxe. Se lle custa respirar ou se respira facilmente. Dos puntos que están con maior tensión, máis contracturados, e das zonas que xa están relaxadas, brandas, cómodas. Tomamos conciencia dos apoios do corpo no chan, se tocan os dous pés ou as dúas pernas. Tomamos conciencia da columna erguida, coas súas curvas naturais. Relaxamos ben o peso dos brazos e das mans sobre as pernas. Sentimos un poquinho xuntos os omóplatos, que se abra o peito. Alongamos o pescozo, traendo un poquinho para dentro o queixo. E soltamos tensión de mandíbula, de lingua, de entrecello. E por último mandamos unha respiración ao pescozo, dende a caluga ata o inicio do lombo. Exhalamos lento para sentir a musculatura cervical que se afrouxa. Desde aquí volvemos a abrir os ollos. Vamos ir con 3 respiracións lentas, palmas hacia arriba. Inhalando suben brazos. Exhalando baixan brazos. Debe durar o mesmo o movimento e a respiración. Ata que non chegamos abaixo, non soltamos o último aire. E o mesmo para inhalar. Iníciase a respiración. Iníciase o movimento. Acábase o movimento e inhalamos o último aire e exhalamos. Que nos sirvan as exhalacións para soltar. Que nos sirvan as inhalacións para tomar conciencia da capacidade pulmonar. E exhalamos. Dende aquí imos mobilizar un pouquiño o pescozo. Teño aí unha luz pestenexante que non sei que significa, que está grabando. Inhalando o queixo para arriba, exhalando o queixo para baixo. E vamos, unha voltiña para a dereita, lenta, sentida. Unha segunda voltiña para a dereita, lenta, sentida. Deixando pesar a cabeza, como se fora unha bola de bolos. A cabeza roda unha volta máis para a dereita.
Cando cheguemos abaixo co queixo ao peito, cambiamos de sentido, 3 voltas para a esquerda. O movimento ten que ser suave para soltar tensións. Fixadevos tamén que non aprete a lingua, nin a mandíbula, e que non se movan os ombreiros. Cando cheguemos outra vez, co queixo ao peito, inhalando subimos a cabeza, estiramos ben a coronilla para arriba e ao exhalar, orella dereita, ombreiro dereito, man esquerda en diagonal, palma para diante, tomamos aire, exhalando, levamos os dedos para atrás, flexionamos o pulso e a cabeza pesa. Contamos de 3 respiracións aí a esta curviña do pescozo. Despois da terceira exhalación, traemos a man sobre a perna, xiramos o queixo cara ao ombreiro dereito e roda a cabeza ata o centro. Inhalando subímola. E vamos para o outro lado. Tomamos aire para estirar ben a columna e na exhalación inclinamos a cabeza. O rostro queda para diante e a orella oriéntase cara ao ombreiro. Man dereita, brazo dereito en diagonal, cara abaixo, palma para diante, tomamos aire. E exhalando flexionamos o pulso, os dedos para atrás. 3 respiracións lentas. Fixadevos tamén que se solte a lingua dentro da boca, a fazula esquerda para baixo, e sobre todo o peso da cabeza. Despois da terceira exhalación, volve a man sobre o xeonllo, xiramos o queixo cara ao ombreiro, traemos a cabeza para diante, cara abaixo, e inhalando incorporámola. Aí vai. Seguimos quentando, entón, coas mans pousadas sobre os xeonllos, imos facer o gato sentadas. Isto é, inhalando, inclinamos o peso para diante, sacamos o peito para fora e subimos o queixo para arriba. E ao exhalar ao revés, estiranse os brazos e deixámonos pesar a cara atrás, que bascule o peso para atrás, redondeamos o lombo e metemos a cabeza para dentro. O importante é sentir que estira o centro dos omóplatos. Inhalando, basculamos para diante, aí sí que se flexionan os brazos, sacamos o peito e subimos o queixo. E ao exhalar, para atrás. Facémolo varias veces, ao ritmo da nosa respiración. Sentido. Cada unha curva en función do que poida, sen forzar o lumbago sobre todo, porque aquí o centro do lombo agradeceo, pero esta curva da inhalación, cada unha ata onde poida. Se é menos, sacamos o peito e subimos o queixo en vez de forzar aí tanto a curva. Vamos, última vez, última inhalación. A súa exhalación. E inhalando, volvémonos poñer dereitas. Sentimos un poquinho o lombo. E vamos xuntar plantas dos pés, entrelazar os dedos das mans. Vamos coas mans por diante dos pés e facemos 3 voltas para a dereita, abrindo ben, que as mans vayan por fora dos xeonllos. Cando vamos para atrás, flexionamos codos, redondeamos lombo e metemos a cabeza para dentro. E volvemos para o outro lado. Entón aí, fixadevos como o peso oscila dun lado, nun glúteo, noutro glúteo, oscila para diante, hacia o pubis, e veña outra vez para un lado, lixeiramente para atrás. Cando cheguemos adiante por terceira vez, cambiamos o sentido.
Fíjate que é importante que vayan os brazos ben estirados por fora, porque así estiran os costados do lombo. Cando vamos para atrás metemos o queixo, si vamos así forzamos as cervicais, entón o queixo ven para dentro. E vamos coa última volta. E inhalando poñémonos dereitas. Xuntamos os xeonllos e vamos remar. Poñemos así para ver mellor. Entón, coas plantas dos pés pousadas no chan, collemos uns remos imaginarios e vamos para arriba, para atrás. Cando vamos para atrás, fixadevos outra vez o lombo redondiño e a cabeza metida para dentro. Para baixo e para diante. Para arriba, para atrás, para baixo e para diante. Fixadevos onde vos convén máis inhalar, onde o corpo prefire exhalar. E tamén quizáis vos axuda, cando vamos para atrás, estirar as pernas. Hai veces que sae só. Vamos última vez. Aí vai. Agora cruzamos outra vez cómodamente as pernas. Volvemos trasladar peso a isquións. Poñemos as mans nas beiras. Sentide que os ombreiros están enriba das cadeiras e a cabeza enriba dos ombreiros, que non se nos descuadre nada. Inhalando subimos brazos. Exhalando xuntamos palmas, podemos cruzar un pulgar sobre o outro, estiramos brazos para arriba, relaxamos os ombreiros. E aquí quedamos mirando un punto, estirando sempre para arriba para que se alongue a columna e observando a respiración. A onde vai o aire. Se nos molestan os ombreiros podemos ir un poquinho para adiante ou flexionar un poquinho os cóbados, pero sempre a sensación de que medramos da coronilla para arriba. Último ciclo. Estiramos ben e ao exhalar abrimos os brazos. Observamos un pouco o lombo, ombreiros, pescozo. E vamos para os lados. Man dereita, o ladiño da cadeira, cos dedos para fora. Man esquerda sube inhalando. Estirámola ben para arriba e ao exhalar deslizamos. Inclinamos o tronco, relaxamos a cabeza. A palma queda mirando para diante. E aí simplemente con mandarlle aire ao costado xa estira máis. Non fai falta ir moi lonxe. E recordade que este ombreiro non se suba, que quede ben baixo. Soltamos a lingua dentro da boca. Deixamos que pese, fazo a dereita. Relaxamos a cabeza. E que pouse o glúteo esquerdo no chan. Tomamos aire e ao exhalar por diante. Diante cos brazos relaxados e a cabeza solta, facemos unha respiración lenta. E inhalando subimos. Soltamos o aire e observamos dereita a esquerda, como sentimos distinto. Vamos co outro lado. Os dedos para fora, na liña da cadeira, nin por trás nin por diante. Inhalando sube, brazo dereito, estiramos ben para arriba e ao exhalar deslizamos. E aí relaxamos o peso da cabeza, o rostro mira para diante, que non pase como mirar para a axila ou para o chan. Mira para diante, relaxamos o peso. Brazo estirado, que non se flexiona o codo. E aí mandamos aire ao lateral dereito. Dádelle entidade a exhalación para que nos sirva para soltar.
Inhalamos profundo. E ao exhalar, o brazo de arriba, cara abaixo por diante. Soltamos diante a cabeza e o pescozo. Inhalando a modo e exhalando máis lento. E subimos. Aí vai. Vamos a apoiar as plantas dos pés no chan. Imos coller coa man dereita por debaixo da perna dereita o nocelo esquerdo. E imos traer o talón para fora. Por fora do glúteo. Entón aí, como nos queda o xeonllo para diante, cruzamos a perna. Se sentimos que estamos moi inestables, poñemos un coxín debaixo, que iso sempre axuda a estar máis cómodas. Desde aí, brazo esquerdo rodea o xeonllo dereito, man dereita para diante, inhalando medramos e ao exhalar xiramos para a dereita. É importante xirar exhalando. Despois baixamos a man, buscamos que os ombros estean á mesma altura, como poñar de lado. Que os ombros estean á mesma altura, non nos queden cousas así. Buscamos un punto onde fixar a mirada que siga a liña do nariz, que os ollos non sobrepasen a liña do nariz, para que estean cómodos. Soltamos o peso para baixo dos glúteos, das pernas e tiramos a coronilla para arriba. Relaxamos abdome, mandíbula, coiro cabeludo. Imos inhalar unha vez máis estirándonos ben e ao exhalar cruzamos o brazo esquerdo por fora da perna dereita. E aí mandámoslle 3 respiracións máis ao omóplato esquerdo. Inhalando, subimos o brazo e traémolo para diante. E exhalando, descruzamos a perna dereita e pousamos a cabeza no xeonllo. Cos brazos relaxados, soltamos un pouquiño os ombreiros, mandamos aire ao pescozo e aire ao rostro, que se solten a boca, fazulas, pálpebras, nariz. Inhalando sube cabeza e exhalando descruzamos a perna esquerda. E vamos para o outro lado. Por debaixo da man esquerda por debaixo da perna esquerda pasa a man. Colle o nocelo dereito e traeo cara ao costado do glúteo. Co xeonllo para diante, cruzamos a perna. E desde aí, o brazo dereito rodea a perna ou a man, como esteades cómodas. O brazo esquerdo vai para diante, inhalando medramos e ao exhalar xiramos. Cando non xiremos máis, baixamos a man ao chan e aí quedamos, arranxando ben ombreiros, buscando a cabeza cómoda, que non xire demasiado o pescozo. Soltamos o peso das pernas, relaxamos abdome, mandíbula, entrecello e tomamos conciencia de como respira o noso corpo en torsión. Respira lento, respira longo. Despois, medramos inhalando un poquinho máis e ao exhalar pasa o brazo dereito por fora do xeonllo esquerdo. E aí, si podemos, se estamos cómodas, forzamos aí un pouco máis o xiro. Respiramos 3 veces máis aquí, mandándolle aire ao omóplato dereito. E despois, inhalando, subimos o brazo e traemos tronco para diante.
Exhalando descruzamos e pousamos a frente nos xeonllos. Se non nos chega, poñemos un puño polo medio. E se con un non é abondo, poñemos 2. Relaxamos o pescozo, os ombreiros e o rostro. Inhalando subimos a cabeza e exhalando descruzamos a perna. Dende aquí, se estábamos en coxín, podémoslo sacar e vamos a estirar para diante a perna dereita e colocamos o talón o máis cerquiña que poidamos do perineo, cada unha onde poi, pero o máis adentro que poidamos. Mans ás beiras, inhalando subimos e ao exhalar vamos para diante, hacia o pé. Inda que non cheguemos ao pé, a intención é ir hacia ali. E collémonos de onde esteamos cómodas, de onde nos permita relaxar os brazos para baixo. Se chegamos aquí pero estamos cos brazos rígidos, non serve. É mellor collerse do papo da perna e que só solten os brazos e os ombreiros. E o pescozo, e a cabeza, e o lombo. Fixadevos de usar a exhalación para soltar o peso, axudarvos cada vez que exhalades, de relaxar para baixo o peso do tronco. Último ciclo. E inhalando subimos, veñen as mans arrastrando polas pernas, tronco redondo, cabeza preto do peito. Cando estean os ombreiros, levantamos a cabeza e soltamos o aire. Observamos un pouco. E vamos para outro lado. Axudamos a perna esquerda a subir e estirámola para diante. Flexionamos a dereita. Fixadevos que vos queden os dous osiños para diante, que non pase que se abre a cadeira para un lateral. Temos que quedar ben para diante. Por exemplo, se necesitades meter o pé debaixo da perna, tamén vale, pero prioridade cadeiras para diante. Inhalando subimos, estirámonos ben para arriba e o exhalaremos cara diante. Se chegades simplemente aquí, pois isto é válido. E dende aquí relaxamos ombreiros, pescozo e cabeza. E cada vez que exhalemos, imos sentir que pesa máis o corpo. Todas as posturas necesitan un tempo, varias respiracións, 8 polo menos, para que o corpo se solte. Mandádelle moito aire ao pescozo para que se libere ben a cabeza, que chegue o queixo a pousar no peito. Relaxade moito o rostro e sentido o abdome como o vaivén da respiración nos masaxea os órganos abdominais. Último ciclo. E inhalando subimos. Soltamos o aire primeiro e observamos un pouco. Collemos a perna dereita, subímola para arriba e estiramos para diante. Separamos un pouquiño as pernas, sen forzar, dende a comodidade. Non nos pasemos que xa nos empece a tirar dende o principio sen facer nada. Entón, coas mans nas pernas, imos medrar outra vez inhalando e ao exhalar deslizamos as mans cara aos pés, como se as mans tirasen do corpo para diante. Cada unha agárrase de onde chegue, pois dos nocelos, dos papos das pernas, das beiras dos pés ou incluso das dedas gordas, cada unha onde chegue.
E unha vez que cheguemos ao máximo, volvemos a relaxar. Tronco, brazos, cabeza para baixo. Que quedamos aquí arriba? Pois o mesmo, deixamos que pese todo. O importante é aprender a usar a exhalación para relaxar. Sentide o rostro que non ten expresión, o peso das pernas que se afrouxa cara abaixo, como aplastadas contra o chan. Mandádelle aire á zona do lombo onde vos estira. E os 2 últimos ciclos o que facemos é empuxar cos talóns dos pés para fora, para sentir que estiran as pernas por debaixo. Así facemos 2 respiracións máis. Despois soltamos as mans e inhalando subimos. As mans veñen arrastrando. Colocamos ombreiros, levantamos cabeza e soltamos o aire. Ben. Dende aquí imos volver pousar as plantas dos pés no chan. Eu voume poñer así para que se vexa mellor. Entón, tratade de facer un ángulo recto nas pernas, que non vos queden nin moi abertas, nin moi pechadas. Coas mans cara atrás e os dedos abertos tamén cara atrás, un pouquiño por detrás dos ombreiros, vedes que non está a man na mesma liña do ombreiro, un pouquiño por detrás e un pouquiño para fora. Entón, dende aquí, cos pés separados en ancho de cadeiras, tomamos aire e ao exhalar con glúteos apretados subimos, tratando de facer co corpo unha mesa. Cada unha subirá ata onde poida, pero sempre cos glúteos apretados para axudarlle o lumbago. A cabeza mira para diante, non estiredes para atrás porque se forza moito o pescozo. E desde aí sostemos, cada unha sostén o que poida, sen forzar. Se nos molestan os brazos nesta posición, tamén se poden poñer os brazos cos dedos mirando para diante. E o mellor aí xa non tira tanto do ombreiro. Oi, estou mal? Ai. Vedes que ao levantarnos ten que quedar os ombreiros enriba das mans e os xeonllos enriba dos nocelos. Tomamos aire primeiro e na exhalación orientamos o sacro para baixo, que sexa o sacro o que toca primeiro no chan. Abrimos as pernas e deixamos que os pés pesen para os lados. Coas mans así como as temos para atrás, o lombo dereito está inclinado en relación ao chan, pero está dereito. E a cabeza fora dos ombreiros, aí relaxamos. Mandamos unha respiración á perna dereita. E unha respiración á perna esquerda. Unha respiración aos abdominais. E unha respiración á zona lumbar. E desde aí xuntamos outra vez as pernas. Agora sí, o máis cerquiña que poidades os talóns dos glúteos. Abrazámonos. E aquí fixadevos no meu lombo, que non faga así, redondiño. Medrade, pegades ben o abdomen e o peito ás pernas e baixade os ombreiros. Vou poñer deixando para adiante porque... Entón, aquí quedamos un par de respiracións, un par varias. Buscades un punto para que a cabeza estea dereita e aí sentides. Agrandade un pouquiño a respiración, que sexa máis ampla. Mandamos de aire
o pescozo para que se relaxe. Os ombreiros que baixen. O rostro que se solte. Non hai tensión na boca, nin nos ollos, nin nas sens. Non perdades nunca esta sensación de medrar coronilla para arriba. E sentimos como o abdome toca nas pernas con esta respiración máis ampla que lle facemos. Mandíbula frouxa, lingua branda. E dende aí camiñamos. Primeiro levantamos os talóns e despois camiñamos cas punteiras cara a nós ata conseguir levantar as puntas, buscando aí o equilibrio no coxis. Cando esteamos aquí o mesmo, fixadevos que o lombo estea dereito, os ombreiros baixos e pechamos os ollos. Relaxade fazulas. O abdome non ten que facer forza porque é un equilibrio isto. E dende aquí imos estirar os brazos para diante e imos buscar levantar un pouquiño as pernas. Agora sí que traballan os abdominais. Cada unha sube ata onde poida. Un pouquiño. Podemos subir ángulo de 90 graus, podemos quedar aquí. A sensación é o abdome fai forza. É importante que os abdominais teñan forza para moitas funcións que cumplen. Fixadevos outra vez o lombo dereito, que non nos pase isto, dereito, cabeza que mira para diante, estiramos ata onde poidamos e baixamos para atrás e outra vez descansamos coas pernas separadas, os pés que pesan, o lombo dereito e a cabeza que mira para diante, unha respiración á perna dereita, outra respiración á perna esquerda, outra respiración aos abdominais, e unha ao lumbago. Dende aí pechamos as pernas outra vez e imos ir cara abaixo. Entón pousamos antebrazos, pousamos lombo e pousamos cabeza. Vou a facer un pouquiño máis curta porque teño medo que me quede isto sin memoria. Entón, tomamos aire e ao exhalar poñemos no celo esquerdo sobre xeonllo dereito. Inhalamos aquí e ao exhalar traemos o xeonllo dereito. A man esquerda pasa polo buraquiño e colle o xeonllo e a man dereita por fora. Contamos 3 respiracións. Ao exhalar achegamos a perna a nós. E despois desas 3, estiramos a perna dereita para arriba. Se necesitades poñerlle as mans detrás para que non se baixe, poñedeslas, e se non, soltades os brazos. O talón empuxa para arriba, fixadevos, para que estire a perna por detrás, outras 3 respiracións. E ao exhalar, baixan ombreiros e pousa ben o lombo no chan.
Despois baixamos a planta, descruzamos a perna esquerda, podemos estirar as dúas pernas para observalas, se hai diferencia a nivel de cadeiras, a nivel de lumbago, a nivel de coxas. Mandarelle unha respiración lenta e afrouxade, con unha exhalación aínda máis lenta. E despois volvemos, plantas ao chan, no celo dereito sobre xeonllo esquerdo, flexionamos e traemos coas dúas mans agarrando o xeonllo, cada vez que exhalemos achegamos a perna a nós 3 veces. Mandadelle aire ao glúteo dereito que estira e desde aquí perna esquerda para arriba, talón que empuxa, buscade que os ombreiros non estean para arriba, que se baixen ben. E o lombo mesmo ben pousado no chan. Baixamos perna esquerda, descruzamos dereita, estiramos para observar. E desde aquí vamos cos dous xeonllos xuntos cara ao abdome. Tomamos aire e ao exhalar abrazámonos os xeonllos. Sentide aí outra vez o toque do abdome nas pernas e buscade que sosteñan as mans, pero que os ombreiros e o peito estea ben para baixo, o mesmo que o pescozo, relaxado, que non faga forza. Pousamos as mans no chan e inhalando estiramos pernas para arriba. Buscades soltar, cada vez que exhalades, soltase o lombo para baixo, relaxanse as axilas, o peito, afúndese a cabeza no chan. Cada unha sostén o que poida. Cando necesitemos baixar, inhalamos e ao exhalar pousamos os pés. Estiramos as pernas. Facemos unha respiración lenta que nos afrouxe o corpo para baixo. E xa podemos coller a mantiña. E aí vámonos poñendo na posición de relaxación, pés separados, mínimo ancho de cadeiras, cos pés que colgan para os lados. Buscamos aí que se separen un pouquiño os brazos do tronco. Totalmente deitadas no chan, con máximo de superficie pousando. Acomodade ben o apoio da cabeza, dos ombreiros, do centro dos omóplatos, o sacro, se necesitades levantalo, volvelo pousar. Dádevos un momentiño para sentir como está o corpo, se aínda hai músculos tonificados, se xa hai zonas relaxadas, se sodes capaces de recoñecer algunha tensión que se foi, outra que apareceu. Toma de conciencia dos apoios do corpo, talóns, papos das pernas, glúteos,
centro do lombo, parte posterior dos ombreiros, brazos e dorsos das mans e o punto de apoio da cabeza. Sentide eses puntos e soltade o peso do corpo a través deles. Que pese o corpo a través deses puntos. Que se liberen as tensións a través deses puntos. Sentimos a respiración ata lograr que sexa sen esforzo, sen tensión e sen presa. Observádea como entra o aire polo nariz, enche os pulmóns e volve saír polo nariz. E cada vez que o facemos sentimos que é sen esforzo, sen presa e sen tensión. E imos levando unha inhalación lenta e profunda á perna dereita, dende o pé ata a cadeira. E exhalamos a modo para sentir o peso que se solta. O mesmo ca perna esquerda, dende o pé ata a cadeira e o peso que se solta. Despois o abdome, aire oxigenado que limpa os órganos e o peso e a tensión dos órganos que se solta. Despois o peito para relaxar esternón, clavículas e costelas, pulmóns e corazón. Despois o lombo, dende o coxis ata a base do pescozo, sentimos o aire e ao exhalar pousa máis superficie do lombo no chan, abrándanse os músculos, liberanse tensións. Outra respiración para o brazo dereito e outra para o brazo esquerdo. Despois unha respiración para o pescozo por diante e por detrás. E por último, a cabeza e o rostro. Sentimos o corpo enteiro, dende os pés ata a coronilla. E cada vez que exhalamos, seguimos soltando pequeniñas tensións. Sempre hai para soltar un poquinho máis de tensión, de peso. E pouquiño a pouco imos respirando máis profundo. Un par de respiracións que nos enchan ben os pulmóns. E despois imos mobilizando os dedos das mans, as dedas dos pés,
Despois os pulsos e os nocelos. Xirámonos para un costado e soltamos un par de respiracións sobre o costado que elixamos. E por último, incorporámonos e volvemos sentar. Se precisades un coxín para manter os isquións máis altos e os xeonllos máis baixos. Estiramos ben a coronilla para arriba, relaxamos os ombreiros. Se queredes poñede as mans sobre as pernas. Hai quen prefire coas palmas para arriba e máis de recibir, ou coas palmas para baixo. Buscade tamén que non se produza moito a curva lumbar, corrixindo aí, pelvis un poquinho para arriba, renchendo o lumbago e xuntando omóplatos. Unha postura erguida, pero que vos resulte cómoda, non esteades trabadas, aí ríxidas. Respiramos un par de veces, tomando conciencia outra vez do corpo que se move ao respirar. En este respirar pausado e consciente, observamos onde sentimos con maior presencia o aire que respiramos. Pode que o sintamos máis no abdome, pode que o sintamos máis no centro do peito, pode incluso que o sintamos na gorxa ou nas fosas nasais. Alá onde sintamos con maior presencia a respiración, enfocamos toda a nosa atención. Buscamos respirar cómodamente, deixando que o corpo faga as pausas naturais. Despois de inhalar, e despois de exhalar. En ese punto onde sentimos o aire con maior presencia, imaginamos un foco de luz. Cando inhalamos expándese, cando exhalamos diminúe. Ao inhalar expándese o foco de luz e ao exhalar contraese. Sempre saímos respirando e cada vez que a mente se distraia noutro pensamento, volvemos a traer o foco de luz. Vamos abrindo pouquiño a pouco os ollos. E imos pousar os dedos das mans no chan. Vamos a pechar en vez de con om, con outra maneira. Xa mandei no vídeo anterior, non? Van ir xuntando as mans cara ao centro. Antes de tocarse, orientanse as xemas e as palmas cara ao corpo. E van subindo, como mirándonos coas mans como sentimos o corpo. O peito, a gorxa, o rostro, entrecello, coronilla. E ao chegar arriba, abrimos.
Volven as mans aos xeonllos. Repetimos. Facemos unha última vez. Un poquinho máis rápido. Inhalando subimos, exhalando abrimos. Moitas gracias.